Ola, quería enviar dende aquí o meu apoio ao proxecto MOAS da Semente de Compostela. Ese proxecto educativo baseado en principios, os que deberan ser principios fundamentais da educación, como son educar en igualdade, no respeto polo medio ambiente, pola identidade e a cultura propia, o idioma. E quería mandarlles un agasallo. Voulles asignar aquí unha pandeireta que fagan con ela o que mellor lles pareza. Mándolles igualmente tamén a miña última discografía para que teñan ali na biblioteca da escola. E nada máis, 1000 primaveras máis para a semente. Chao!